Das manifestacións culturais do noso país, das manifestacións culturais da nosa Galiza, un pouquiño, quizá, pois máis agradecidas a nivel de público. A verdade é que os regueifeiros o pasamos moi ben, e a xente que suele estar con nós, estamos pois en día claro e diáfano, pois normalmente tamén. Decía que é unha das manifestacións culturais máis típicas da nosa, pois, do noso pobo. Lamentablemente, esta forma de cultura nosa propia e de raíz, pois pasou momentos moi malos no sentido de que antes era bastante habitual que os mozos e as mozas, os vellos e as vellas, nos distintos ámbitos, tanto laboral como no campo, como entre os amigos, no estudio, na escola, pois o fixeran moi a menudo, pois para pasalo ben, simplemente. Consello eu, cada vez que regueifamos, pasámoslo estupendamente. Bueno, a veces un pouco mellor, a veces un pouco mellor, a veces un pouco peor, pero normalmente o pasamos pois realmente ben. E esa forma cultural foi quedando esquecida, foi quedando un poquinho aquí nunha comarca precisamente da provincia da Coruña, na comarca do Bergantiños. Posiblemente algún de vos, ao mellor sodes, bueno, tampouco queda tan longe, o sea que realmente ao mellor alguén ten incluso raíces por aí. E na comarca do Bergantiños foi donde realmente se mantivo esa tradición que foi esmorecendo moi pouco a pouco co paso do tempo. Quedaron en esta comarca algúns exemplos que xa non están entre nós, como é o Costa, como é o caso de Calviño, tamén o atrevido de Guirixoa, Xosé González, e algúns que quedan en estes momentos que son alumnos deles, como poden ser, pois, Suso ou Antonio de Sornes, tamén Fermín, Guillermo, en fin, hai unha serie de personas, todas elas no ámbito da comarca do Bergantiños, en Buño, en Laracha, que de alguma maneira son os que mantiveron esa forma cultural que se foi quedando e caíndo cada vez máis en desuso.